Esta non é unha carreira calquera. O IES Lama das Quendas de Chantada leva correndo de xeito solidario dende o ano 2009. A ONG Save the Children é a beneficiaria desta carreira, pola que se recadan fondos de particulares e empresas locais que van parar a programas de desenvolvemento en distintos países do mundo. Pola súa continuada labor neste senso, a organización vén de recoñecer este centro educativo e a súa comunidade como embajador Save the Children. Responsables do centro recollían a placa distintiva de mans de representantes da ONG nun acto ao que asistiron autoridades do ámbito provincial e local. Ás veces un simple exemplo basta para decatarse de que un pequeno xesto pode salvar vidas. Estamos moi orgullosos de, bueno, fundamentalmente eu estou moi orgulloso da comunidade educativa que fai posible esta actividade. Se involucran moitísimos nenos, o profesorado é fantástico e, bueno, levamos desde o 2009 organizando a carreira. Empezou o que estaba antes de vicedirector, don Xurxo Morata, despois continuou Juan Manuel Vázquez, que ainda está de docente no centro, e fai 6 anos retomei eu o sea, bueno, seguín eu ca actividade xa dentro do Departamento de Educación Física. Consistía en dar unhas voltas e buscar patrocinios. Dixemos que, bueno, menos mínimo 1 euro por inscribirse para equiparar e que foran todo máis ou menos igual. Porque a diferencia de antes, había nenos que corrían 20 voltas e só conseguían recaudar 1 euro porque os patrocinadores só lle daban 20 céntimos e algúns, claro, correndo tres voltas conseguían máis cartos porque os patrocinadores eran máis xenerosos. Entonces dixemos: "No, mínimo 1 euro para todos e o que queira dar máis, pois moi ben, fantástico". É unha actividade instaurada polo Día Escolar da Paz no centro e este ano tivo un matiz especial. Concienciar os rapaces que a súa realidade non é sempre a realidade de todos os nenos e tamén traballamos desde titorías con actividades de concienciación na desnutrición infantil. Juan Guillot é o responsable de actividades en centros escolares da recoñecida organización Save the Children, que traballa no ámbito mundial. ¿Qué significa que sea un centro embajador este instituto? Significa que es un centro que ha incorporado a su actividad cotidiana la solidaridad. Este es un centro que lleva 9 años, es decir, la tercera generación de alumnos, este año salen en segundo de bachillerato y toda su vida escolar han estado haciendo de la solidaridad un elemento cotidiano. A estos chicos, a estas chicas se les podrá olvidar cómo se resuelve una integral doble o si cómo se hace un salto mortal doble. Lo que no se los olvidará son esos valores que han adquirido en la escuela, esos valores de la solidaridad, esos valores del esfuerzo. Este trabajo que hacen el profesorado de este centro en educar en la generosidad es algo que para la solidaridad no tiene precio. Hablamos de que recaudan dinero, eso es muy importante. A lo mejor hablamos de una cantidad que no nos parece muy relevante y tú explicabas hace un rato lo importante que son 15 euros. ¿A quién no le parece relevante? Hay dos cosas que para Save the Children están muy claras. Una es: no basta con sensibilizar, hay que pasar a la acción. Necesitamos generaciones que decidan coger en sus manos la idea de poner en marcha, de crear otro mundo. Y segundo, hay veces, si me permites, hay un proverbio chino que dice que cuando el dedo señala la luna, el imbécil mira el dedo. Y a veces nos pasa eso. Ver 300 euros, y vemos 300 euros y nos podrá parecer poco o mucho. 300 euros son 20 vidas de niños de menos de 5 años que pueden ser salvadas. Cartos recadados entre os estudantes e profesores con destinos como a Sudán do Sur e a superación de crises de desnutrición severas en nenos aos que se lle presenta unha nova oportunidade. Save the Children cumpre 100 anos en 2019 e actualmente proxecta o seu traballo máis relevante en 120 países. A supervivencia infantil, a escolarización e a erradicación da violencia contra os nenos son os seus tres grandes retos. Toma de conciencia por parte de los alumnos de cuál es la realidad en el mundo. Se movilizan, no nos olvidemos, porque han sido capaces de decir: "No hay derecho, no hay derecho a que esto ocurra en el mundo". Y esa idea de la justicia que es la consecuencia de educar en la generosidad, es algo que va a servir para cambiar el mundo.